As embarcacións dorneiras tomaron as rúas de Ribeira para competir en Coroso. A romaría e os xogos foron os protagonistas da tarde do Día Grande da Dorna, que este ano non foi festivo local. O 24 de xullo arrancou en Ribeira con 78 badaladas na honra da sinxadura da Festa da Dorna, que está a piques de rematar. Hoxe foi o último día de celebración máis coñecida do municipio ribeirense e estivo marcada pola ausencia do festivo local, algo reclamado polas rúas no desfile de embarcacións cara a Coroso. A exposición comezou ás 12 menos cuarto da mediodía, foron valoradas polo xurado dorneiro e a 1 da tarde saíron rumbo á praia de Coroso, onde se desenvolveu a regata cutre xac de embarcacións feitas á machada e propulsadas a pan de millo. Houbo propostas de todos os estilos, de un ring de boxeo a unha illa deserta, a casa de Bad Bunny a un gran gallo ou unha lancha de vixilancia. As peñas tiraron de originalidade, retranca e humor para reivindicar o 24 de xullo como festivo local, á vez que lucían as súas propostas para a regata. Unha das máis comentadas foi a dos Pintos co seu barco romano. Logo da regata houbo unha degustación de lirio de Ribeira a cargo do PP Santa Eugenia. As peñas desfrutaron da romaría dorneira para dar paso á tarde dos xogos. A xornada continuou co Top Secret e a noite Muller Riff e la Matumba porán a música antes da riada da Pañoleta.